Copa contra o UCAM Murcia. Aí foi donde, pa min, sentenciaronme un pouco. O primeiro gol é porque se faga unha salida en falso, e golpeo, doulle ao delantero e quedase solo e métea. Somos personas, fallamos, pero tamén temos que escoitar moitas. O que decía túa nai, cando eras novo. Sí, vanche botar as culpas, sempre o dicía. Tiña razón, pero o que ten que entender a xente é que ao final somos personas. Claro, a min aí xuntousme un pouco porque eu decía, tío, veño de estar sin ter verano propio, porque estuve aquí metido para estar recuperado. E veño sin xogar. Chego aquí, teño un fallo, e estás pensando seguido no error, e ainda por riba despois todos os comentarios de xente que dis non tes nin foto de perfil, tes un nombre chungo e dicindo paridas. Eu acabei o partido de UCAM Murcia e cerrei Instagram. A mí non me facía ben. Non me estaba aportando nada ler tonterías de xente que non me conoce. Esa semana foi dura porque dixen, verás, vou chegar a Ferrol e ao mellor a afición veme e vai decir, isto que malo non sei que. Todo o contrario. Salín ao campo con Macai, aplaudíanlle a Macai, pero despois non sei que escoitei na grada de un megáfono e mirei para a grada e empezoume a aplaudir toda esa parte da grada de aficionados do Depor. Eu dixen, joder, por eso din que esta afición é grande. E o dos comentarios todos que vin, ningún era aficionado deportivo, porque a afición a min non me rajou, entendes?